Naceu en Fazouro, en Foz, na provincia de Lugo, hai 53 anos, é licenciado en Filosofía e Letras, sección Filosofía, pola Universidade Pontificia de Salamanca e doutorouse na de Santiago de Compostela. Catedrático de ensino secundario no Instituto Lucus Augusti da capital da muralla romana desde 1997 e precisamente nese ano cando, despois dos seus comezos no Partido Socialista Popular, afíliase xunto co ministro de Fomento Xosé Blanco, o actual ministro do Goberno Zapatero, que foi alumno seu, o Partido Socialista Obreiro Español. É afiliado á UGT desde o ano 81, foi delegado da Consellería de Cultura e Deportes da Xunta de Galicia en Lugo, membro tamén do Consello Asesor de Televisión Española en Galicia e da cúpula directiva da FEMP, a Federación Española de Municipios e Provincias. Actualmente integra a executiva do PSDG e esta pasada fin de semana tomou posesión como alcalde de Lugo, cargo no que o mes que ven cumprirá 12 anos. Don Xosé Clemente López Orozco, benvido, boas noites. Pois boas noites, encantado de estar aquí con vostedes. Bueno, e antes de nada, noraboa pola súa reelección como alcalde. Pois moitísimas gracias, esperemos que sexa para ben e que saibamos responder ás inquietudes que teñen os lucenses neste momento. En calquera caso, xa comentábamos antes da entrevista, vendo o panorama do PSOE en Galicia e no resto de España, vostede pode considerarse un supervivente? Pois pode ser que sí, pero porque, ao fin e ao cabo, os votos da esquerda, tanto do PSOE como do Bloque, na cidade e na provincia, si resistiron ese tsunami popular que invadiu o conxunto de España. Habería que analizar o porqué, pero xa non temos tempo, xa hai que pensar no que hai que facer mañá e, polo tanto, xa se lle atopará algunha explicación. En calquera caso, a fórmula segreda do éxito de López Orozco en Lugo estriba en desenvolver unha política dentro do Partido Socialista diferente, por exemplo, a que temos visto desde Madrid. Non sei, eu, ao fin e ao cabo, nunca quero esquecer que pertenezco a unha organización que marca unha línea política e eu teño que seguir, debo de seguir, quero seguir, por iso estou nesa organización, nesa línea política. Despois, o que fago é acomodala ao que é a situación da miña cidade. Son un alcalde que teño o despacho na rúa. Nese sentido, dime o que son vostedes, que son un alcalde popular. E é verdad, pero a base de moito traballo, de moita constancia, de estar coa xente. Pero vostede ten, por exemplo, demostrado a súa personalidade contra a corrente no seu partido en moitas ocasións. Vénseme a cabeza, ao mellor é unha tontería, a súa postura canto o botellón, por exemplo, o chamado botellón. Sí, é verdad que a veces podo ter as cousas tan claras que vou contra a corrente, pero isto tamén non significa que un teña a verdad, é un risco, pero pensar que pode haber moitos mozos e mozas, ou non tan mozos e mozas, que busquen o seu xeito de socializarse únicamente porque hai o alcohol diante de sí, pareceme preocupante. A min gústame que a sociedade teña saúde, no máis amplio sentido da palabra. A min pareceme que facer un botellódromo é dicir, non hai nada que facer. Prefiero buscar outras solucións porque estou seguro que as hai. Os tempos cambiaron, vivimos nunha sociedade onde o alcohol é unha droga, entre comiñas, moi social. Pero gustaríame que a xente máis nova atopara outras medidas que hai, como, por exemplo, o deporte, o traballo en común, para buscar esa socialización. Outras opcións. Vostede ten gobernado de case todos os xeitos imaginables. No ano 99 co BNG, despois de quedar segundo contra o Partido Popular, en 2003 con maioría absoluta, desde 2007 en minoría, e agora pode volver facelo co BNG ou gobernar en minoría. Os nacionalistas polo de agora apoiaron a súa investidura o pasado sábado. Haberá finalmente pacto de goberno co Bloque en Lugo? Pois mire, eu espero que sí, e desexo que sí, e creo que sería bon. Dícello que no ano 2007 non o fixo, pero as circunstancias sociais, políticas, económicas deste momento son tan distintas a aquel 2007, tan distintas, que eu creo que o que nos piden os lucenses, polo menos o que escribiron o día 22 foi que ninguén teña maioría absoluta, que dialoguen aqueles que se podan poñer de acordo, que formen un goberno estable,
que lle dé solución, ou cando menos que colabore para darlle solución aos problemas que ten a sociedade neste momento. É o que nos piden a xente a quen gobernamos, é o que nos piden esos xente moza, pais e nais, que teñen auténticos problemas e que non queren que vayamos ás institucións a hacer xogos florais, senón a darlle solución, que se vexan representados naqueles que os gobernan. Por iso creo que é tan importante facer ese goberno. Pero non cree vostede nesa teoría de que ten que gobernar a lista máis votada? Digo yo porque hai un componente de fraude electoral, en certo modo, porque, por exemplo, neste caso, a maioría dos lucenses votaron o Partido Popular máis que a ningún outro partido o 22 de maio, e ao remate do proceso poden verse gobernados ou polo Partido Socialista ou por unha coalición de socialistas e nacionalistas, cedendo, ademais, parcelas importantes ao BNG. Mire, vamos a ver, hoxe a lei electoral está así. Se vostede me pregunta, sería bon cambiar a lei electoral? Lle digo sinceramente que sí. Sería moi interesante cambiar a lei electoral e facer algúns cambios que sería ora prolixo se nos poñemos a especificalo, pero, por resumir, que houbera unha segunda volta, estou totalmente de acordo. Estaría encantado de, ahora que houbera unha segunda volta, e dicirlle aos lucenses, mirade, dialogamos o bloque nós, puxémonos de acordo nesto, nesto e isto, e, polo tanto, imos facer esta segunda volta, e sabedes o que hai. Penso que sería moito mellor. Ahora ben, se usted suma os votos que tivemos o PSOE e o Bloque en Lugo, son máis que os que tuvo o Partido Popular. E isto escribiron os lucenses, foron eles que nos dixeron que ninguén teña maioría absoluta. Eu loitei e traballei para ter a maioría absoluta, e penso que os outros adversarios tamén. Non quixeron os lucenses que se poñan de acordo aqueles que teñen opción de dialogar e de chegar a acordos. O que está a ocurrir agora, refírome o que sucedeu en Vigo, apoio a Abel Caballero na investidura, pero non hai pacto de goberno, o que sucedeu, o vemos de observar agora mesmo na provincia de Pontevedra, en Moraña, en Moaña, en Cuntis, non hai pacto entre PSDG e BNG, a dificultade para conseguir o pacto en Ourense, en outros lugares, non deixas claras que moitas desas coalicións non funcionaron como deberían na anterior legislatura? Vamos a ver, non coñezo demasiado os casos das vilas pequenas, non os coñezo ben. Eu penso, atrevo-me a decir o que penso, que igual son máis rencillas de persoas, por ser lugares pequenos donde todos nos coñecemos, donde hai agravios e ahora vas máis pagar. Digo eu que será así. No caso de Vigo, é unha cidade tan feita, eu creo que Vigo habería que probar algunha vez que non houbera concello. E Vigo seguiría sendo esa cidade puxante, traballadora, que vai para arriba. Eso que di é bastante chamativo. Usted mire un pouco como é a política de Vigo desde hai moitísimo tempo, e a cidade vai para arriba. É verdad que é moito mellor ter un goberno, neste caso de coalición. É o que eu pido para Lugo. Neste momento, cos problemas que temos, cos problemas económicos que hai, con xente en paro, con xente nova que non se ve representada, con xente maior, usted pense no meu concello, máis do 20% da poboación do meu concello maior de 105 anos, donde moita xente que está a vivir sola, donde as necesidades de asistencia no fogar son maiores, penso que é moito mellor ter un goberno constituído, sabendo que perdemos todos, sabendo que hai outra cousa. En política non lle hai verdades absolutas. Compartimos a verdad entre PSOE, PP e BNG, porque somos os que fomos elexidos polos veciños, e, polo tanto, a xente está de dicirnos entendédevos. No caso do Partido Popular, eu dixen no día que ganei, o sábado pasado, cando tomei posesión, sería de estúpidos ou de tontos non darnos conta de que hai que contar con eles. Representan unha parte importante do electorado. Por lo tanto, a política ten que ser eso. O que non saiba pactar, que o deixe. O feito de que o PSDG logra conservar o poder, maia que por pouquísimos votos na Deputación de Lugo, e con emoción ata o último momento, foi das escasísimas ledicias que levou o secretario xeral do Partido Socialista de Galicia, Manuel Vázquez, na noite electoral. Reforza iso, Cecais, e a súa alcaldía, por suposto, o peso do Partido Socialista lugués na organización en Galicia? Mire, o Partido Socialista en Lugo desde o ano 1997, e algún día teño que escribir sobre eso porque son testigo de primeira man
gracias ao traballo que fixo o Pepe Blanco, é un partido que logrou unha estabilidade e logrou non a paz dos cementerios, porque todos temos dereito a opinar, pero sí que soupemos antepoñer o servicio xeral ao partido frente aos intereses particulares. Se usted mira, desde o ano 97, o Partido Socialista en Lugo non fixo nada máis que subir. E cando non subiu, como é este caso, de resistir bastante ben o tsunami. En Lugo, o feito de que teñamos a Diputación é moi importante. Ben é verdad que tamén algún día se estudiará o bon traballo que fixo José Ramón Gómez Besteiro, o presidente, xunto co apoio do BNG, donde fixeron ver que hai distintas maneiras de facer política. Frente á época de Cacharro, pois mostrouse unha faciana distinta da Diputación, que a xente diuse conta que cando votaba, tamén votaba o presidente da Diputación. É moi interesante ter a Diputación, moi importante, é saber que os votos do conxunto dos partidos judiciais son máis que o Partido Popular, por iso é posible reeditar o pacto na Deputación. Falaba vostede de Xosé Blanco, do ministro de Fomento, que, como dixemos ao comezo, foi alumno seu. Ademais, o dos estudios non era precisamente o seu forte, non? Non, ele era un alumno moi inquieto, moi inquieto. Ele iba aprobando, non sacaba mala nota, pero era un alumno o eterno preguntón, sempre o porqué, e sempre sabía contradecir o que se explicaba. Era un alumno que animaba moitísimo a clase, moitísimo. Iso na súa materia é moi importante, preguntarse por qué, non? Sí, de filosofía. Efectivamente. En todos os órdenes da vida sempre é necesario preguntarse o porqué das cousas e non contentarse con rodas de muiño. As cousas teñen sempre unha explicación e é máis o xeito de poder avanzar. Se nos quedamos que todo está ben, que todo é igual, que todo, o mundo non avanzaría. Agora que xa sabemos que Rubalcaba vai ser o próximo candidato do Partido Socialista á presidencia do goberno, que é o sucesor de Zapatero, e coa perspectiva negativa do PSOE para as vindeiras eleccións xerais, ao menos en principio, que cree que sucederá con Xosé Blanco? Aterrará na nosa comunidade ou non? El pode facer, mire, é unha persona tan entregada á política, é un animal político. Podería contarlle unha anécdota. Eu estuve dixen públicamente alá polo ano 98, 99, e un amigo de seu pai, lendo no periódico, dicía: non decías que este era moi amigo do teu fillo? Mira, chamoulle animal. É un auténtico animal político, un home moi traballador, moi querido aquí en Galicia, que pode tomar a decisión que estime oportuno. Neste momento, Pachi estáse consolidando como secretario xeral do partido, e logo digo outra cousa. En política, os días pode haber cambios que igual se necesitan anos. Dixo vostede previsible. Xa falaremos. En todo caso, vostede pensa que Blanco faría un bo candidato á presidencia da Xunta? Desde logo que é maravilloso. Ninguén que eu recorde, e mire que xa teño 63 anos, fixo máis por Galicia en tan pouco tempo que José Blanco. Ora, non sei se entra dentro do seu pensamento voltar á terra. Por min, encantado. Ora, non o sei o que pensa el, e xa lle digo, Pachi, neste momento hai que ver. Perdimos as eleccións autonómicas, agora non nos foi ben nas eleccións municipais, e foi quen de reconducir as cousas, unirnos nese traballo en común de entonar o mea culpa daquilo que fixemos mal. Polo tanto, polo de hora temos un secretario xeral que é o noso líder. Xa falaremos. Falemos, pois, doutro personaxe sobranceiro no seu partido, que é o exalcalde da Coruña, ex-embaixador de España ante o Vaticano, Francisco Vázquez. Onde o situaría vostede no futuro inmediato? Toda vez que falábase del como posible defensor do pobo, finalmente parece que non vai ser o candidato a ese. Pois, primeiro, eu son, creo que, gran amigo de Paco Vázquez. Para min foi un modelo porque hai que ver que ben soupo conectar ca xente da Coruña para facer esa Coruña que todos coñecemos e todos envidiamos. Un enamorado da vida local, e iso eu aprendino del. Como embaixador hai que ver como eran as relacións entre España, entre o goberno de España e o goberno e a Santa Sede, e como as cousas están máis pacificadas. Como non vou defender eu a Paco Vázquez? Que millor que ter un compañeiro do partido, certamente que as súas ideas, a veces un tanto peculiares,
Pero é que é así a vida, é que non todos temos que pensar exactamente o mesmo. Posiblemente esa xa a grandeza de Paco Vázquez. Por que non ser o defensor do povo? O mellor dito, o defensor del pueblo. Por que non? Porque é moito mellor ter a un compañeiro do partido que non outra persona que non sexa do partido. Si conta ademais co apoio, e debe ser así, do Partido Popular, pois mire, todavía moito mellor. O López Orozco, profesor de filosofía, escribiu hai moitos anos, no ano 77, fíxense vostedes, a obra titulada O emprego reto do momento. Sí. Que pasa, que tiña vostede dotes de clarividencia ou de pitoniso? Non, xa verá, voulle contar unha cousa. Eu acabei a carreira no ano 71, xuño do 71. Tiña traballo, previsible traballo para setiembre, e así foi. Non se pode vostede imaginar que malo pasei esos meses, esa incertidumbre hasta que tiven firmado o contrato. É a peor situación que un ser humano pode vivir, que teña ganas de traballar, que queira traballar, que queira facer o seu propio proxecto de vida, colaborar para facer e non poida. E entonces sempre me preocupou o paro, sempre. O paro daquelas persoas que querendo traballar non teñen. Escribín ese, non é un libro, é un artigo amplo para a Semana de Filosofía, porque naquel momento tamén había un paro importante, non tan grande como que hai agora, pero importante, e entonces fixe unha reflexión que é necesario facer. Non hai problema maior, e xa ve o dinto das enquisas. E vostede é coautor tamén do libro Homenaxe a Ortega, Ortega y Gasset, por suposto, publicado no centenario do nacemento do gran filósofo español. Ortega foi o que dixo, que senón a frase eu son eu e as miñas circunstancias, é iso que ten que facer un alcalde, o que chamaríamos agora posibilismo político? E un bon político, é dicir, o que decíamos antes, non hai dogmas. Ortega tamén defendía aquela teoría do perspectivismo. Santiago, esta visión que hai desde Santiago, vista desde aquí, desde Belvís, non é a mesma que a que se ve desde a carretera de Lugo, nin tampouco é a mesma desde a que se ve desde o Pedroso. E estamos falando todos de Santiago, e a política é esa, e a vida é esa. E entonces a perspectiva en que un se sitúa é o que fai que teña unha visión da realidade. A suma das perspectivas é posible que den unha visión máis axustada do que é a realidade. E as circunstancias, como non van influir as circunstancias persoais de cada un na súa contemplación das cousas? Por iso é importante que os políticos teñamos en conta estas cousas para non creernos nin o ombligo do mundo, nin creernos que temos a razón sempre. Non é verdade. Compartimos a verdade entre moitos. As circunstancias da persoa e as circunstancias, por exemplo, da cidade na que vive. Facer política desde Lugo, desde o interior, desde Lugo, desde Ourense, combatir con muiños de vento, en certo modo, porque a franxa atlántica sempre parece que terá maior desenvolvemento, maior apoio, maior dotación orzamentaria. E, sobre todo, pensando que si Galicia é rexión obxectivo número 1 da Unión Europea, ou é pola Galicia interior, por iso doi tanto. Eu non lle quero quitar nada a Galicia Atlántica. Alégrome de que esa franxa costeira teña desenvolvemento, pero usted como comprenderá como me sinto cando decir vos desenvolvedes gracias a que Lugo e Ourense, o interior, este menos desenvolvido. Si aquí veñen 13.000 millóns de euros dos fondos da Unión Europea, débese a Lugo e Ourense. Que pouco queda en Lugo e Ourense e canto se vai para a Galicia Atlántica. Había que buscar pois un pouquiño máis de equilibrio. Creo que se nos debe. Pois agardemos que na decisión dos fondos estruturais ou os fondos en xeral da Unión Europea que vai recibir Galicia desde 2013 segan tendo ese peso Lugo e Ourense para que podamos seguir percibilos, non? Efectivamente, que o sigamos recibindo, pero que o goberno de Galicia pense moito máis na Galicia interior. Estamos unha poboación envellecida, estamos nunha veciños con unha vecindade moi dispersa, estámonos quedando sin xente, polo tanto, merece a pena repensar o reequilibrio territorial de Galicia. Non é necesario quitarlle nada a ninguén, é necesario pensar que merecemos unha, eu diría que unha maior dedicación
para que poidamos alcanzar o desenvolvemento que ten o resto de Galicia e o resto de España. O alcalde leva un pin, como poden ver, da muralla de Lugo, Patrimonio da Humanidade, un dos monumentos máis importantes de Galicia. Teño entendido que vostede é moi afeccionado á fotografía. Sí, sí. Ten unha colección privada moi importante? Xa é unha curiosidade persoal? Teño unha colección, o que pasa, incluso teño un laboratorio, de blanco e negro, montado na propia casa, onde pasei horas e horas. Oiga, deixe-me presumir un poquinho. E teño incluso algún premio. Foi un Carballo Folla de Carballo, nunha gran exposición que se organizaba en Lugo. Teño premios de piragüismo, moitas fotos da semana. Teño unha boa colección persoal. E no futuro esa colección pasará a familia, alguna fundación? Se non, pois sí, encantado de poder cedela para que quede memoria de moitas cousas de Lugo e moitas cousas das viaxes que sempre realizaba ca miña familia. Aí está a política, prescindín desto, perdeu a miña familia e perdín eu dese contacto con eles, pero, bueno, a miña dedicación á política é total, é exhaustiva. Ben, é verdad que me gusta, polo tanto, non teño mérito, ademais é un traballo voluntario. O día que me canse, digo adiós moi buenos. O que pasa é que non me canso, gústame, e creo, sinceramente, que podo aportar algo á sociedade. E os veciños, polo dora, dinme que sí. Cando me digan que non, pois entonces verá o momento do retiro. Pois, don Xosé Clemente López Orozco, gracias por estar connosco. Sorte, o que lle dixemos tamén os 3 alcaldes do Partido Popular que viñeron nas pasadas semanas despois desos éxitos en Santiago, Ferrol e A Coruña, e ata unha vindeira ocasión. Boas noites. Pois boas noites e moitísimas gracias, porque a miña sorte non é persoal. Se a mí me vai ben, é que lle vai ben ao povo de Lugo. E iso é o que quero, e esa é a miña obrigación, e para iso estou aí. Moitísimas gracias. Gracias. E vostedes xa saben, de luns a xoves, personaxes como Xosé Clemente López Orozco contanos cousas de interese da actualidade de Galicia, aquí ás 9:15, en Popular Televisión Galicia.